Moitísimas gracias a todos, un saludo al Teniente Coronel, á Guardia Civil, Policía Nacional, Policía Local, por suposto, alcalde, corporación e concelleiros do Concello do Barco. Un gusto, moitas gracias pola invitación a un evento importante para a Policía Local. En primeiro lugar, a Policía Local, que é esa policía de vanguarda que está nas rúas, que está co cidadán, que está resolvendo problemas directos en contacto coa xente, policía do territorio, que ten gran vocación de servicio público, sin duda para todos recoñecida. Quero mandar tamén e transmitirlle a toda a Policía Local un saúdo tanto da Dirección Xeral de Tráfico como do subsector da Tráfico da Guardia Civil, que non poden estar aquí hoxe presentes porque teñen compromisos profesionais, pero que farán visita. E quero transmitir xunto con eles a percepción que temos desde o que é a provincia, que a Policía Local do Barco é unha policía referente, é unha policía comprometida, activa, proactiva, que participa en actividades de formación, de seguridade vial, de seguridade ciudadana, e, por lo tanto, en ese sentido, felicitarla porque cumpre con o seu traballo con profesionalidade e vocación de servicio. E, por suposto, felicitar ao Concello do Barco por esta iniciativa. Participación nos traballos de emerxencia da Dana de Valencia 2024. Con permiso de todos vostedes, vou ler a orde do Ministerio e directamente do Ministerio do Interior vamos proceder despois á entrega deses distintivos. Permitídeme que lea, según lo establecido en la orden 1492 de 2025 del 17 de diciembre del Ministerio del Interior, por la que se concede el distintivo honorífico de participación en los dispositivos de emergencia y seguridad por la DANA de 2024 y en atención a los méritos que se reconocen mediante la concesión de este distintivo por su participación destacada en los dispositivos de emergencia organizados en los territorios afectados por la DANA, Castilla-La Mancha, Andalucía y la Comunidad Valenciana, y por considerarlos comprendidos en el artículo 2 de la Orden 392 de 2025 de 24 de abril, por la que se crea el distintivo honorífico de participación en los dispositivos de emergencia y seguridad de la DANA, acuerdo conceder el distintivo honorífico de participación en los dispositivos de emergencia a favor de Fernando Hernández González, Gonzalo González Prada e José López García, a quen rogo que se acheguen para ser obxecto da entrega do distintivo.